A gala do Cocido dará o pistoletazo de saída a un fin de semana festivo, o primeiro do mes de febreiro, que vai ter a atención en Lalín. E seguindo coas actividades do Cocido, vai ser unha festa que se celebre en plena época de crise. E cando hai crise, hai que aforrar. E que mellor maneira de facelo que reciclando. Así que o Concello de Lalín botou Mandela e decidiu aproveitar os cartéis anunciadores das obras do Plan E para publicitar a Feira do Cocido. Só foi preciso unha man de pintura, este xa rematado pode verse dende este xoves baixo a ponte do polígono Lalín 2000. Estroutos xa fixados, mesmo con cemento, pero sen pintar, permanecen colocados na rotonda das Queimadas e na do acceso dende a carretera da Golada. Todo sexa por facer ver o Cocido a todos os que pasen por Lalín.